Levanse celebrando desde o ano 1987, este ano tivo lugar a 15ª edición, e por eles pasaron alumnos dos 5 continentes, de Europa, América, África, Asia e Oceanía. Houbo alumnos desde Rusia, Lituania, Letonia, hasta prácticamente todos os países de América do Norte, América do Sur, de Australia, de Xapón e mesmo de países africanos. O primeiro ano eran únicamente 13 alumnos e agora nos últimos anos está habendo unha media de participación de 120 a 130 alumnos anuais. Cando se crearon estes cursos, a intención fundamental era de fomentar a extensión e a propagación da lingua galega nas universidades máis importantes do mundo. Para acadar isto, o que fixemos foi contactar con catedráticos, sobre todo de filoloxía románica, destas universidades máis prestixiosas. Recordo nomes como os de Eugenio Coserio ou como Harry Mayer, as figuras máis relevantes, para que nos mandaran ou ben profesores novos daquela, estou falando do ano 87-88, ou ben alumnos dos últimos anos da carreira. A verdade é que o éxito destes primeiros anos neste aspecto foi realmente espectacular, porque dai saíron figuras moi importantes da universidade actual. Estou recordando, por exemplo, nomes como o de Johannes Cavatek, que fixe a súa tese de doutoramento sobre un tema de sociolingüística galega e é actualmente un dos estudiosos máis importantes do galego, tanto no plano fonético como no plano sociolingüístico. Estou pensando en figuras como Ildikó Zsí, unha profesora húngara da Universidade de Budapest, que realizou tamén importantes traballos sobre a lingua galega. Estou pensando en universidades como a de Helsinki, onde Taina Hamalainen está impartindo docencia de galego, está ao mesmo tempo creando un grupo de estudios de galego, autora, por exemplo, este grupo, digo, de un vocabulario recentemente finés galego. Sobre a literatura galega coñezo algúns escritores como máis coñecidos, por exemplo, Rosalía e Castelao, que tamén é dibuixante, pero tamén escribe, escribiu, mellor dito, tamén escritores como Pondal. Agora non me veñen todos, pero, bueno, máis ou menos coñezo varios, non todos, evidentemente. O que máis me chamou a atención nesta rexión é que a xente é moi simpática na rúa, polo xeral. Claro, nas aldeas non sei como é, pero por o momento aquí pois pareceme bastante aberta. Cando se di que a xente do norte soe ser pechada, non? O que non me gusta moito é o clima, como na miña rexión, que chove moito. Pero aparte disto, pois, ben, gustame tamén moito a gastronomía. O meu país de orixe é Francia, nací na cidade de Le Moulin-Ligry. Bueno, é unha aldea moi pequena, entón podo dicir que nací casi na cidade de Caen. Empecé a estudiar o galego hai 2 anos en Santander. Quixen aprender o galego por mero interese, porque non teño outra razón, non? Solamente que en Francia estudiaba filosofía hispánica, entón era como unha parte máis, non? Ademais, podo coñecer a cultura, a literatura e pode aportarnos moito na miña carreira.
parle galicien, e toi, eu falo galego, e ti? O que se nota nestes cursos, sobre todo co alumnado, é un interese especial, e se temos en conta os cursos que se dan aquí de alfabetización, un interese moito máis grande por parte dos alumnos. Supoño que niso influirá que non teñen o prexuizo que teñen os daqui. Os resultados son fantásticos, diría eu, porque moitos alumnos cun mes aquí en Galicia son capaces de falar galego con unha corrección bastante alta xa, cousa que sería impensable cun castelán falante daqui de Galicia que fixera un curso deste tipo, non?